foi así como un impacto, como por unha parte unha alegría grande porque por fin se fixera xustiza nun tema que nos deixara a moitos moi mal sabor de boca e por outra banda tamén unha certa melancolía do feito de ter tido que agardar tanto a que iso acontecera, non? Case unha década, non? O expediente estaba armado dunha maneira, eu creo que moi garantista, éramos moi optimistas, os xuristas decían que non había fuga, e o que non contábamos é que a fuga era extrajudicial e que tiña que ver, bueno, pues cunha xudicatura en Madrid que actuou de maneira parcial e que de alguma maneira amparou a familia Franco. Eu creo que o Supremo, bueno, ven a decir que aqueles procedementos foron polo menos irregulares e dá por bo o expediente presentado e dá por bo a demanda, é dicir, todo o traballo que se fixo non foi en balde, ainda que houbera que esperar 8 anos a que iso acontecera. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Se nos maltratara, digo literalmente, as probas non